Un duro día de trabajo. Bueno, no para todos. A mí me falta un poco. Yo aún estoy con los planos. Ya está. Terminé. Y yo también. Ya terminé. Vamos a descansar. Sí.
unha mula branca que atravesou a raya. Ao verse así, branca e esfarrapada, Camila botouse a chorar. Camila chorou e 7 chorares polas súas raias. Logo quedou pasmada mirando para unha serpe que estaba a mudar a camisa. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco. Poñereiche un anel nunha pata. Camila seguiu andando cun anel nunha pata e un pouco menos de pena. Chorou 6 aguas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando o caracol que tiña os cornos ao sol. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Subirei no teu lombo e farei unha espina de prata que se irá que nin pintado. Camila seguiu camiñando, un anel nunha pata, unha listiña de prata e un pouco menos de pena. Como estaba preocupada, viñeronlle as ganas de chorar e botou outras 5 vaguas. Logo quedou pasmada contando as cores do arco da vella. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Poñereiche un remedo azul fresquinho como unha seda de reina. Camila seguiu andando, un anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul e un pouco menos de pena. Chorou 4 vaguas máis polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando para unha araña que estaba a tecer un pano. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, deixarei unha araña de azul e se te queres xeramente. Cebra. Camila botou a andar de novo. Un anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha araña azul e un pouco menos de pena. Choromicou 3 vaguas máis polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada escoitando unha chicharra que estaba tocando unha melodía. Espontáneo, espontáneo. Espontáneo. Nos sentamos aquí un poquito más. Nos sentamos un poquito más. ¿Así? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco. Camila seguiu andando, un anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tule, unha corda de violín e un pouquichiño de cera. Case chegando a casa, chorou 2 vaguas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando para unha oca que coxeaba dun pé porque lle notaba un botín. Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Acarecha o lombo, unha malla de botín, pero así iremos as dúas moito mellor. A oca marchou feliz, descalza do pé que tiña machucado. Camila xa levaba andando moito camiño cando, por fin, chegou a súa casa. Un anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tule, unha corda de violín, unha malla de botín e un casenada de pena. A nai Zebra estaba sentada na porta. Cando Camila se achegou a ela, aínda tiña unha vaguas parellándole por un ollido. Como que me dices, Camila, que non te atopaba? O vento. Escoita, Camila, xa estás moi grande, así que